O delegado territorial da Xunta en Ourense, Manuel Pardo, visitou esta mañá a florería Brío en Flor para lembrar que dende o pasado venres 16 de xaneiro está aberto o prazo de presentación de solicitudes das axudas para apoiar proxectos de innovación, digitalización e mellora da sostibilidade do comercio local e artesanal, que se poderán solicitar online a través da sede electrónica da Xunta. Son axudas con preto de 4 millóns de euros, está aberta desde o 16 de xaneiro, durante un prazo de un mes. Na anterior convocatoria foron 65 os establecementos beneficiarios na provincia de Ourense, con preto de 385.000 euros. O que pretendemos con estas axudas é pois incentivar o que sería a incorporación de novas tecnoloxías, a modernización do establecemento e tamén a utilización de envases que teñan reciclables para mellorar tamén o que sería o medio ambiente. Pues me parece bastante interesante porque creo que el comercio local necesita refuerzo y ayuda. Tamén se ampliará o período subvencionable para atender todas as actuacións realizadas dende o fin do prazo marcado na orde anterior, o 25 de outubro do 2025. Así mesmo, axilizarase a concesión das achegas ou exixir menos documentación complementaria. Ademais, a contía da axuda lévase do 80% xeral ao 90% para establecementos implicados no proxecto de dinamización comercial Vilas Vivas.